Que carallo pasa contigo e co teu móvil, É do traballo. Ola, nada, non... Apagouse, non sei. Foi o psiquiatra que colleu o teléfono. Si, xa che dixen que ia vivir aquí. E xa se mudou. É mellor que te organices, axiña. Oi, que a última que eu saiba aviseite e non estás no cárcere. Ti estás me escoitando? Si. Gústache que a señorita Fina che chupe a pirola? Si, gústame. Pois gaño. Empezo a pensar que teño un poli no equipo. Si, xa sei, eu tamén empezo a pensalo. Un dos teus. Dentro. Ti non biches nada. Frank, non teño acceso aos arquivos secretos de Queenan. Só o teñen ela e Dignam. Fago o que podo, Frank, pero non sei. Ti que carallo pensas? Que facemos camisas? Escoita, Frank, se non te relaxas, non me relaxo eu. Vale, agora quero que me deas información da xente que estaba contigo ante o teu equipo. Damos números da Seguridade Social, dame apelidos. Que che dea. Pero ti para quen cola traballas? Vale, Frank. Vale, perdoa, se foses tan amable, necesito números da Seguridade Social, datas de nacemento e todo o que teñas para poder dárllelo aos meus a identificalo, cabrón. Se me das esa información, eu hei poder comprobar. Podémolo controlar, podo controlar. Cálmate, aínda te has correr nos pantalóns. Xa che darei todo iso, pero aténdeme, neno. Non me defraudes nisto. Ou a ser outro que lle meta a pirola no cou. A señorita Freud.